Carmen Santos, secretaria xeral de Podemos Galicia, moi boa tarde. Moi boa tarde. Ben, a moción de censura a Mariano Rajoy levou a Pedro Sánchez a Moncloa co respaldo dos votos do Grupo Parlamentario Confederal Unidos Podemos. 100 días despois, que balance fai do Executivo Socialista e do trato que dá a Galicia? É obvio que nós tiñamos claros os obxectivos da moción de censura a Mariano Rajoy, que era sacar das institucións a un goberno dun partido corrupto, condenado por corrupción, aínda que queiran buscar eufemismos para desdramatizar algo que está claro para toda a cidadanía, toda a Gürtel e tantos casos de corrupción. Entón era o obxectivo principal de quitar a un goberno corrupto do goberno do Estado, e niso, pois evidentemente, melloramos. Non votamos que fora a alternativa de goberno, que para nós a alternativa de goberno fora Pedro Sánchez nin un goberno socialista, sino que a prioridade era sacar os corruptos e os austericidas das institucións. Entón, 100 días despois, pois ese obxectivo parece que está cumplido, que era prioritario para dignificar tamén a nosa democracia. Entón nós estamos intentando pois tutelar a ese goberno, porque precisamente non era o goberno que nos queríamos. Como ben sabedes, nas cidades nós temos a representación dos gobernos que queremos, por exemplo, Manuela Carmena en Madrid, ese é o noso obxectivo, non? Ter gobernos desas características para cambiar a vida da xente. E cales son as exigencias de Podemos Galicia para o goberno central? Nós temos varias cuestións que queremos poñer en riba da mesa, pero sobre todo nos preocupa algo que viñemos defendendo desde fai moito tempo, a parte da derogación da reforma laboral, que afectou en maior medida aos galegos e galegas pola precariedade estrutural que ten o noso mercado laboral e as nosas condicións desfavorables, pero xa en materia concreta, pois a situación da AP9. Había un compromiso polo PSDG de recuperar a AP9, de transferir a AP9, e nós sempre apostamos pola súa gratuidade e pola súa nacionalización para que fora gratuita. Agora parece que non hai posibilidades ou non parece que hai moitos indicios de que esa promesa que se fixo aquí se cumpla. O gallá estemos equivocadas, pero nós vamos a seguir defendendo a gratuidade da AP9 e tamén pois que se derroguen pois concesións como a da Ría de Pontevedra con Ence e outras cuestións de tipo medioambiental, máis alá das medidas estruturais que se aproban dentro do Estado e afectan directamente aos galegos e galegas no sistema de saúde, no sistema educativo, no sistema de pensións, porque saímos en desventaxa. Entón, polo tanto, pero en concreto nos preocupan a priori esas dúas cuestións, a P9 e cuestións medioambientais como ENCE, cuotas e cuestións que afectan aos nosos sectores productivos primarios. E o Grupo Unidos Podemos fala de paralizar a chegada do AVE a Galicia. Non sei se iso é certo ou polo feito de que o PP acuse ao Grupo Confederal de querer parar a chegada da alta velocidade de Galicia, pois hai algunha confusión. A nós hasta nos fai gracia ese debate de que se lle queira culpar ao Grupo Confederal de Unidos Podemos da parálise do AVE é esperpéntico. O sea, levamos 30 anos sin AVE en Galicia. Pasaron gobernos de Felipe González, do señor José María Aznar, do señor Mariano Rajoy, galego. Estuveron na Xunta o señor Fraga, o señor Touriño, o señor Feijóo. E ora resulta que os responsables de que non veña a Galicia é o Grupo de Unidos Podemos. A verdad que son chistosos se non fora por unha cuestión que queren enganar a xente, que queren enganala. O sea, se levou a AVE a todas partes, pero ora a culpa é do Grupo Unidos Podemos. Eu, dende logo, como galega, a mí me preocupa que temos, aínda que me gustaría que tivésemos un AVE, se teño que priorizar o gasto, me gustaría ter unha línea de cercanías a altura ou mínimamente equiparable a Madrid, Barcelona, País Vasco, non tercermundista, como temos en Galicia, gracias a estos señores que ahora nos acusan do tema do AVE, que non temos unha línea de comunicación pública, sobre todo no rural, digna da nosa xente. Vin onte unha nova de como se comparte no rural o transporte escolar, un autobús de transporte escolar para que os nosos maiores podan ir ás vilas, porque non teñen líneas de proximidade, comparten o autobús cos nenos que van á escola. Isto é o modelo de xestión dos mortadelos do Partido Popular. Pero despois falan do AVE e falan os que levan 30 anos sin traer o AVE a Galicia, a parte de promesas electorais incumplidas seguido, ahora a culpa é de Unidos Podemos. A verdade é que son simpáticos se non fora porque non ten ninguna gracia. A semana pasada entrevistábamos ao secretario xeral do Partido Popular de Galicia, Miguel Tellado, e prefacíamos unha pregunta sobre o suposto caso do suposto plaxio da tese de Pedro Sánchez. Abriu isto algún tipo de fenda entre Podemos e o PSOE?
Non é unha cuestión de fenda entre organizacións políticas, é unha cuestión de dignificación das universidades, que son as grandes danadas, e tamén de dignidade e dignificación a tantos milleiros de mozos e de mozas e de xente de distintas idades que están pagando honradamente os seus estudios. Eu veño dun centro de investigación, o CSIC, o Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, onde hai un montón de doutorandos, de xente con teses doutorais, cun laude, que son brillantes, con postdoctorais, xente que, sin que nadie lle pagara un título, nin sospeitosos de que lle pagaran un título, nin de plagio, nin absolutamente nada, libres de toda sospeita, se ven abocados a emigrar ou a traballar precario ou a traballar en traballos que son moi dignos, pero non son para os cales se formaron. E entón, eso é moi desanimador. Todo este debate que se iniciou ca señora Cristina Cifuentes e co señor Pablo Casado, pois é lamentable e nos deixa entristecidos e como se sentirán todos eses mozos e mozas e as súas familias estafados e o dano que se fai á universidade. Entón, eu creo que é unha cuestión que se inicia con quen se inicia, que estaban moi eufóricos onte, o señor Casado xa non quere falar da tese do señor Sánchez, eu non entendo moi ben por qué, a que ven ese xiro, ese cambio, me parece moi sospeitoso, porque a él, a diferencia de outras persoas, si as van a investigar en situación idéntica do señor Casado e el decide non investigalo, bueno, pois o tempo dirá, pero dende logo dano que se fixo é a moral de tanta xuventude e de tanta xente non tan moza, pero que ten uns estudios de primeira liña, brillantes, sin plaxio e sin sospeita de plaxio, pois que vamos a decir? Eso é o que realmente dana, non as relacións entre organizacións, se dana a todo un sistema público. Iba a preguntar sobre a decisión da Fiscalía Xeral do Estado, que é un cargo que foi aprobado polo Consello de Ministros. María José Segarra pues, avala esa, digamos, decisión de non investigar a Pablo Casado. Como valora esa decisión da Fiscalía? O manifestaba onte nas miñas redes sociais, sobre todo me causou máis extrañeza cando escoitei ao señor Pablo Casado onte en Valencia eufórico dicindo que el xa non iba a opinar da tese do señor Sánchez. Dá a entender vostede que hai un acordo entre PSOE e PP? Eu non sei se existe un acordo, pero raro é, porque a min que me expliquen de onde ven ese xiro. É unha dúbida que lanzo, lexítima, non acuso a ninguén, pero raro é de loita encarnizada de repente que non queren falar ningún dos dous, Partido Socialista e PP, destes escándalos que eu non digo que sexan verdade ou mentira, eu digo que non queiran falar despois desta decisión é sorprendente. Eu, se encontro unha explicación razoable, pois estou, como calquer cidadana, disposta a escoitar, pero por ahora non a teño. Gonzalo Caballero, secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, falaba no día de onte dos 100 días do goberno de Pedro Sánchez e falaba de boa xestión. Coincide vostede na análise? Bueno, en 100 días pouco tempo dá para facer análise de boa xestión. O que está claro é, volvemos a repetir, que sacar un partido corrupto dun goberno xa é un éxito de boa xestión e para que as administracións podan facer o seu traballo. Agora, a boa xestión tamén moitas veces ven obrigada e forzada por quen che apoia no goberno. Entón, vemos como, evidentemente, había que facer unha regularización das pensións que o PP se negaba en banda, se pechaba en banda, e que co Partido Socialista se pudo negociar, se les pudo obrigar, dende o Grupo Unidos Podemos, a subir as pensións. E ainda nós somos máis ambiciosos e queremos subir as máis, porque non as sube o goberno Sánchez, as sube obrigado polo Grupo de Unidos Podemos, en Marea, en Común Podem. E tamén moitas outras cuestións que son os acordos do Grupo Confederal co Partido Socialista, cuotas progresivas para os autónomos, subir o salario mínimo a 1.000 euros, esas son as cuestións que lle exixe o Grupo de Unidos Podemos ao goberno, mellorar a lei de dependencia para que sexa digna e teña orzamentos, se derrogue a reforma laboral do PP, eliminar o copago farmacéutico para todas as persoas que gañen menos de 18.000 euros ao ano, mellorar o sistema de becas na universidade, permisos de maternidade e paternidade iguais, intransferibles e completamente remunerados, baixar a factura da luz con un plan de rehabilitación de vivendas e acabar cos abusos das compañías eléctricas, imposto á banca e imposto ás transaccións financeiras, eliminación de certos privilexios fiscais á Iglesia, un plan para acabar cas portas xiratorias e unha lei electoral máis proporcional e un longo etcétera de medidas que Unidos Podemos é que lle exixe ao goberno socialista que para o noso apoio teñen que facelas. Entón, esa é a xestión de que nós
O que queremos é que o goberno de Sánchez faga as nosas medidas. E niso vamos a estar traballando. Ese é o verdadeiro éxito. Falábamos de Gonzalo Caballero, que no día de onte, tras a reunión de interparlamentaria, pois decía que a fortaleza dos socialistas se contrapón ás debilidades das mareas para xestionar os concellos. Eu creo que Gonzalo Caballero, despois do que pasou en Vigo, debería ser máis prudente. Debería ser moito máis prudente. Despois, eu como viguesa, e que son asidua ao Festival do Marisquiño con todo o meu grupo de amigos desde fai moitos anos, despois do que viviu a cidade de Vigo, a responsabilidade da Xunta do Concello, no caso Marisquiño, tamén do alcalde socialista, pois tamén todas as actividades que estamos vendo que ten o alcalde con respecto ás luces de Nadal, que a me pode parecer ben que se queira poñer bonita Vigo, eu son a primeira que o vai a defender sempre, e que non hai ningún goberno perfecto, etcétera, pois as condicións de seguridade dos concertos en Vigo en contraposición cas medidas de seguridade que fan os gobernos das mareas nas súas cidades, hai un abismo. Entón, se vamos a falar de boa xestión, prudencia. Prudencia porque hai gobernos socialistas que teñen que dar moitas explicacións, hai unha comisión de investigación aberta sobre o Marisquiño, por exemplo, entón creo que os gobernos das mareas están facendo cosas moi ben que, por exemplo, en Vigo non se fan, entón pediría prudencia porque ás veces hai que ser un pouquiño máis sosegados e non lanzar cohetes ao aire, porque nós xa estamos gobernando en moitos sitios onde xa demostramos que gobernamos ben, que gobernamos mellor que o Partido Socialista en Galicia e no resto do Estado. Pois o Partido Popular, a través do seu presidente Alberto Núñez Feijóo, non o ve así. Fala de incapacidade na xestión por parte das mareas e de responsabilidade política coas cidades que gobernan. O dixo onte na presentación dos candidatos populares ás alcaldías de Santiago e de Ferrol. Home, que diga iso un presidente do PP despois de ter a casi un goberno municipal ao completo imputado por corrupción en Santiago de Compostela e todos os casos de corrupción que sigue tendo nas súas filas. Claro, se a boa xestión para o señor Feijóo é a corrupción, pois claro, que eles son, como o señor Aznar defendeu os seus gobernos corruptos, pois o señor Feijóo vai a facer igual que o señor Aznar. Son da mesma corda. Falábamos das eleccións municipais. Como vai o proceso de alianzas de cara ás municipais por parte de Podemos Galicia co resto das forzas políticas? Pois temos un diálogo moi fraterno e moi positivo, estamos intentando, pois, o que decimos sempre, facer eses gobernos de cambio pensados para suplir as necesidades que ten a xente e acumular forzas dende a esquerda social e da esquerda progresista para conformar as candidaturas máis amplas posibles en todos os sitios que podamos. E para cando estarían todas? Pois esperemos que para decembro, xaneiro, pois estén bastante avanzado isto e xa poidamos xa co novo ano pois comenzar a traballar xa no pero que serán explicar. Alianzas, non? Serán alianzas, basicamente. Sí, pero bueno, estamos falando con toda a fraternidade, imos ben e hai bo entendemento. Paula Quinteiro continúa de deputada. Quedou en cuestión a oposición de Luís Villares unha vez que Paula Quinteiro continúa 6 meses despois do caso do polémico problema que houbo coa Policía Local en Santiago. Bueno, eu creo que lle deberedes preguntar a Luís. Eu, dende logo, me limito a facer o meu traballo parlamentario, a seguir unha estrategia de grupo. Vemos a Paula a traballar todos os días con normalidade, intervindo nas comisións que lle tocan, axudando aos seus compañeros e compañeiras como é o que ten que ser un grupo parlamentario, facendo visitas fora e intentando ela centrarse no que se ten que centrar e no que estuvo sempre, máis alá desta polémica sobredimensionada dun erro que ela puidera ter. Ela está facendo un traballo exemplar, ademais, a diferencia do que se din algunhas informacións hoxe que din que cobra 5.000 euros, non é unha información incerta, porque ela de feito debe ser a deputada que menos cobra, porque tamén aporta voluntariamente a anticapitalistas, ademais da Podemos e en Marea. Entón, eu non vou a valorar quen entra en cuestión. Nós nos limitamos igual que Luís igual, a facer o noso traballo parlamentario funcionando con normalidade. Fala vostede de Luís Villares, que é o portavoz de Marea. Tense que renovar definitivamente o Consello das Mareas que dirixe agora Luís Villares e o Grupo Cerna? Nós sempre fomos claras neste asunto. Para nós o partido instrumental era unha ferramenta xurídica para presentarnos xuntos ás eleccións, que non era a que nos queríamos, pero que a cidadanía non lle interesa cal é a fórmula idónea, porque o que queren é ver políticas e unidade por parte de nós para levar a cabo esas políticas para mellorar a súa vida e ser alternativa ao partido corrupto. Agora ben, é certo que nós non vamos a disolvernos nun partido único e desaparecer como Podemos Galicia. E, dende logo, é dificilmente explicable que unha dirección dun conxunto unitario de organizacións, partidos e persoas individuais digan que a unidade si falta a dirección lexitimamente votada e democráticamente elexida non cúpula, xente votada democráticamente por milleiros de persoas.
Non están nesa dirección, non está a Esquerda Unida, non está a Nova, non están as Tres Mareas. Que en Marea, entón? Si están fora ou non están nese órgano de dirección todos os que impulsamos en Marea, é dificilmente explicable que eso é unidade. Entón, nos vamos a traballar para estar, pero queremos participar como organización política, non para que desaparecemos en Galicia. Carmen Santos, secretaria xeral de Podemos Galicia, pois moitísimas gracias por estar unha vez máis en Radio Nacional de España en Galicia. Boa tarde. O prazer é meu. Moitas grazas.